María, que che pasa? Estás como ausente. E que sigo matinando no debate que tivemos na clase de galego. E logo, de que falastes? Do futuro do galego. Tua palabra de amor, o idioma e o tempo, e a voz a voz. Resulta que o futuro do galego depende de nós. Como que depende de nós? Claro, temos que botarnos a falar. Sí, pero iso é moi difícil. O idioma é un delo, patrimonio do povo, máxicamente bello, eternamente novo. Pero, para que non serve o galego? A lingua é o patrimonio máis importante que temos os galegos. Ademais que o galego podes integrar perfectamente no mundo luso brasileiro, con máis de 250 millóns de falantes. Están tamén as razóns familiares, non si? A verdade é que eu só falo galego cos meus avós. O idioma é a forza que nos xunga e sostén. Se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma é amor, o latexa verdade. Eu non preciso concienciarme, pero é moi difícil mudar de lingua. Así, de súpeto. Compréndote, a min pasa o mesmo. Imagina a sorpresa dos meus pais. E ti, falando en galego. E os compañeros de instituto, quero subir a nota de galego, Se queremos vencer, o idioma é a forza que nos xunga e sostén. Vale, creo que teño a solución. Se todos estamos concienciados, podemos axudarnos mutuamente. Claro, podemos empezar falando galego entre nós. e pouco a pouco ir ampliando o uso con outros compañeiros. Sí, e podemos comprometernos a falalo nas clases. Iso xa é un paso moi importante. Quedamos de acordo entón? A partir de agora, entre nós, en galego. E cada día un pouco máis. Galego, a chave do mundo.